porque eu antes lles falaba, bueno, pois deses churros, que aquí Gloria nos trae moitas veces o equipo deste programa, unha churraría que hoxe fomos a visitar porque xa lles levamos falando estes días pois da suba de algúns alimentos básicos e de ingredientes como a fariña, os ovos, que fan, bueno, pois que isto se converta nalgúnha delicatesen, pero bueno, é verdade que do máis asequible, dos caprichos máis asequibles, Diego, dos que podemos tirar hoxe en día, non? Pois, efectivamente, compañeiros, a verdade que nunca un mal momento para un chocolate con churros e por iso hoxe estamos aquí na churrería Os Tilos para probalo, como acabo de facer eu, e tamén para falar con Manuel. Que tal, Manuel? Moi bons días. Bons días, Xerda. Contanos un pouco, acaba de rematar o mes de xaneiro, que é un mes moi duro para todo o mundo no económico. Como foi no vosso sector? Bueno, no noso sector é a primeira mitade que hasta Reyes é impresionante o que se traballa, o día 1, o día de Reyes, ou víspera de Reyes igual. Daí para adiante sí que pegamos un baixón moi grande, normal. Unha vez que acabaron as festas. Unha vez rematan as festas de Nadal, houve unha baixada na venda dos churros, non? Claro, porque nós temos dous mercados. O mercado mayorista da hostelería, que é onde o noso de todo o ano, e despois, claro, o particular, que os particulares pois nas festas é cando veñen a comprar cantidad de xente, que eso, fora unha vez que acabaron as festas, terminouse, non... Claro, isto pode ter relación con que houbera un incremento no prezo dos churros, porque claro, subiu tanto a fariña, subiu tamén o aceite, se incrementou polo xeral o prezo dos churros. Non sei, por exemplo, a canto pode estar unha dúcia, pero pode ter relación con esta baixada no mes de xaneiro? Non, no noso caso non. No noso caso non, unha porque non subimos a primeiro de ano, este ano non subimos. Subimos o ano anterior porque o ano anterior si tuvemos un aumento de costes enorme. Entonces, cando empezou a guerra e tal, eso subiu o aceite e disparouse ao doble, e a fariña igual. Entonces, como tuvemos que regalo o ano pasado, pues este ano contuvémonos e mantemos os precios do mismo do ano anterior. Aunque houve unha pequena suba agora en xaneiro, pero bueno, vamos aguantando. Aparte de subir o produto, subiu, como sabes, o IVA do aceite que estaba ao 5 pasou ao 10, o do fariña exactamente igual. Pero bueno, este ano vamos a mantenernos así. A xente durante as festas compra igual, dá igual o precio que este, durante as festas se gasta o ingastable. Depois o resto do ano, pois igual hai que medirse un pouco, claro. E a canto pode estar agora unha dúcia de churros aquí nos Tilos, por exemplo? Aquí vendémosla a 3 euros, que é un precio moi razonable. Sei que están bastante máis caros por outros sitios. Pero, bueno, como xa che digo, o noso mercado mayorista, pois, bueno, o que ven aquí tamén benvido sea. Pero, bueno, podemos manter uns precios máis baixos porque non dependemos deso nada máis. E despois contanos tamén un pouco, porque sí que é certo que se incrementou o prezo dos churros, malia que non aquí, pero como é o día a día nun negocio deste estilo? Porque, claro, ten que ser tamén bastante duro. Dende que hora estás ti, por exemplo, hoxe aquí? Sí, desde as 3 da madrugada. Non estou eu, pois outro, pero os primeiros 2 personas ten que vir ás 3 da madrugada. Os demais veñen ás 5, cando empeza a salir xa o reparto para a hostelería e tal. Hasta a 1 da mediodía estamos. Pois moitísimas grazas, Manuel, por atendernos, por estar con nós e tamén por explicarnos un pouco como está a ser este momento neste sector. Compañeiros, xa vedes que aquí da Costa de Xaneiro, polo xeral, non se libra ninguén, pero por sorte xa estamos no mes de febreiro, así que a ver se a cousa cabe. Sempre hai que ver o vaso medio cheo, claro que sí, Diego. Bueno, é unha pasada, Gloria, porque ao final, algunha vez aquí falamos dese esforzo que fan os pequenos comerciantes de non repercutir na clientela pois as subas que levamos todos. Porque eles siguen mantendo o mismo personal que tiñan o ano pasado, e claro, o resto, os costes laborais suben e é un esforzo grande para eles. Este é un negocio familiar que a verdade, levo anos, moitos anos, indo a comprar, vexo que lles vai francamente moi ben. Que están moi bons, moi ben. Que teñen un bo produto, e como eles, haberá moitísimos máis por toda Galicia. Este coincidiu que está no concello donde vivimos algúns de nós, entre eles eu, non? Varias, porque eu tamén o teño ao lado da casa, o sea, témolo no radar. Sí, témolo no radar. E creo que ademais é dame a sensación de que é un negocio moi ben levado con moita cabeza. Non pretenderon ir máis aló de onde... Foron como moi pouco a pouco, eles
En principio, lembro que estaban na centro comercial aquel pequeniño que había nos Tilos, que ahora no que estaba prácticamente abaixo. non hai nada, non estaba abaixo. Logo, fixéronse cunha casiña pequena, porque tampouco penses que é un local enorme, non é nada do outro Benres. E, bueno, e está a familia e teñen empregados, e iso ao final de mes... atención, eu non sabía que os churreiros madrugaban tanto. Toda a Sí, mañá, sí, dixo, ás 6 da mañá xa hai churros. Claro, pero 3 da mañá. É que hai xente que empeza a xornada laboral moi cedo, Hai non é o meu caso, por exemplo, pero hai moita Hai locos, xente hai locos, que ás 6 da mañá xa está traballando e Claro, para que necesita logo un almorzo todos así podamos tipo coller Diego, que desayuno. dixeche ti, Diego ve o vaso medio cheo, bueno, se sigue mollando o churro, Non vai non acabar en nada, pero non sei, falando un pouco de broma, que non teñamos unha crise de prezos tamén no mundo do churro, Claro. porque senón teremos que falar tamén da fuga de churreiros. De becerro, de churreiro, ao final, todo o mundo marcha daqui. Ao final, pero- que comemos? Claro. Pero é chamativo como, indo historia a historia, que ás veces o facemos e me parece moi acertado porque entendemos mellor como están amortiguando estos pequenos empresarios todas as subidas no sector. E eu penso que en parte é porque eles teñen unha conexión, unha relación, un vínculo moi persoal co seu cliente, que moitas veces é un cliente diario, de cafeterías que hai na zona, de bares que hai na zona, que todas as mañáns están aí ás 6 para levarse os seus churros, non? Entonces penso que esa conexión tan importante fai que estén eles asumindo alzas de precios que son inasumibles realmente. Porque saben cando hai que corpo a terra e aguantar e apretar os dentes. O mellor este ano non se pode cambiar de coche. Pois fixadevos nesta contrapartida, porque 12 en punto da mañá, dun exemplo, que dicía Patricia, de empatía, de non querer repercutir na veciñanza eses gastos, non? De facer comunidade, ao fin e ao cabo. Bueno, pois a todo o contrario, fixadevos no